Hola, bons días a todas e a todos. Son Luz de Riva, artista multidisciplinar, e quero saudar ao Pazo de Torno seu 10º aniversario, darvos moitos parabéns e unha aperta moi agarimosa. Vamos ler algo que escribí respecto de vos. Labirinto. O pasado, evocación de historias que sei que foron, pegadas firmes ou doces no chan de madeira nobre, abrir e pechar de portas cara aos verdes, máis verdes, alumando, seica, as soidades mudas tras as estatuas sentadas aos banquetes, albiscando horizontes, lonxe da pereza da xentil vida rica, que agora ven outros ollos, inxenuos, alegres, só pola alegría de ser, que camiñan outros pés, pequenos, medianos, pés diversos e novos, cada vez, que tocan mans curiosas, bolboretas pousando o seu voo, pétalas de flores frescas, pureza do que xurde, do que envolve e aperta, do que marca o camiño entre contos e lendas, do que percorre o ventre da casona, enerxías constantes, ao outro lado da vida. Moitos parabéns de novo.